Un minuto. Obrigada, presidente. Consideramos de grande importancia abordar hoxe aquí a cuestión da saúde e do benestar das agricultoras e dos agricultores no desenvolvemento da súa actividade. É necesario implementar medidas de prevención dos accidentes no ámbito do traballo, mais tamén é necesario recoñecer as enfermedades profesionais das e dos agricultores e tamén concienciar dos riscos do uso e manexo dos agrotóxicos. Sabemos que a exposición a plaguicidas e outros produtos químicos está considerada como a segunda causa de risco para a saúde dos agricultores e das agricultoras. Por iso, pensamos que, alén da prevención para a súa utilización, é necesario que a Comisión e os Estados membros fagan estudos serios e rigorosos e independentes sobre os efectos potenciais a longo prazo sobre a saúde das persoas expostas e a súa relación cos cancros, alerxias e outras enfermidades. Consideramos tamén necesario incorporar o enfoque de xénero nas medidas de prevención dos riscos na actividade agrícola. Obrigada. Domnul Agnew, un minut și jumătate. One of the positive attributes of farmers is their can-do attitude in overcoming the challenges of limited weather opportunities or emergency machinery repairs. The obverse of this, though, is a recklessness